Marcha Picasso e instalas en A Coruña o Universo Manga. A cidade acolle Espotaku, un encontro que bebe da cultura pop oriental, polo que estes días paseanse en complexos os personaxes dos cómics e dos debuxos animados xaponeses. Espotaku é o lugar perfecto para escapar da realidade durante unhas horas. Polo salón desfilan toda clase de personaxes extravagantes encarnados polos cosplayers que nos transportan ao universo manga. É un personaje moi diva de la serie de Kill la Kill e me gustou moito este traje porque é moi drag queen e me dijeron este año, bueno, me convenceron este año que tenía que ir de diva e yo lo he cumplido. Lo que pasa es que a las dos horas me he quitado los tacones porque no puedo más. Para eles, os disfraces son un medio de expresión e unha válvula de escape. É como mostrar o meu lado salvaxe, por así decirlo. É como evadir os criterios de normalidade. Me gusta facelo porque, máis que nada, síntome moi realizada, moi contenta comigo mesma. Aparte, porque gustame ir dos meus personaxes favoritos. Eu creo que porque é o único sitio onde podemos disfrazarnos sin que a nadie le importe, ser nos mesmos. Entón, eu polo menos disfrazome por eso. Centos de otakus pasean estes días polo salón, que pon á venda as últimas novidades editoriais e todo tipo de artigos relacionados co manga e co anime. Hai bastante variedade de xente disfrazada, que hai cosplays, tamén as exposicións de videoxogos, os torneos, hai moitas actividades por facer. Hai talleres, conferencias, concursos e zonas pros videoxogos e os xogos de mesa. Espotaku é unha homenaxe á cultura pop xaponesa.